Os muiños da Ponte Maceira están cada vez máis deteriorados, algúns en estado ruinoso, outros xa con partes derrubadas ou costellados vidos abaixo. E pasa o tempo e ninguén mira por arranxalos. A veciñanza leva 10 anos loitando pola súa rehabilitación e agora únense para tallar dunha vez por todas este deterioro. Están recopilando sinaturas para autorizar que o Concello de Negreira se faga cargo deles. O problema está en que algún muiño é de titularidade privada, outros de usufruto compartido e precisan que todos se poñan de acordo para dar luz verde á restauración destas construcións de alto interese turístico. Carlos, o aumento do caudal dos últimos días aquí no Tambre non fixo máis que agravar a situación xa complicada que tiñen estes muiños aquí de Ponte Maceira, non? A verdade é que sí, o caudal, pois, a pesar de que agora xa é menor, pero, bueno, pensei que non houvesen aguantado o que aguantaron, sí. Pese a iso, vimos de vivir un momento, digamos, casi histórico, porque a veciñanza acabase de xuntar para firmar unha documentación que permite ao Concello de Negreira que se tramite a reparación destes muiños, non? Sí, a verdade é que sí, aí o alcalde de Negreira pois estuvo, bueno, empecinouse en que sí, buscou todas as maneiras posibles e temos que agradecerlle pois que estuvo desde o primeiro momento pois intentando buscar unha solución que hai moitos anos pois non nadie buscou era tirar a pelota dun tellado a outro, pois hasta que el pois que parece ser que temos unha pequena luz pois de que sí que pode agora conseguirse arranxar. Era unha fenda que xa levaba anos pois aberta e cada vez máis e nós insistindo que isto iba a pasar e ao final pois acabou pasando, acabou caendo ese cacho que vedes aí, pero bueno, a verdade é unha suerte que non caese xa de todo. Son 3 muiños os que vemos aí, non? Aquí vense 2 edificios, pero nun deles hai 2 muiños, e máis o terceiro que é o que está fendido xa. Exactamente. E dun deles sí que había propietarios, digámoslo así, pero do outro é onde estaba a maior dúbida porque sabíase que era de todos, cedíase por horas antigamente, entón aí era onde estaba o problema, non? Exacto, ninguén podía aportar esa documentación de que sí, era propietario dela, pero sí tiña un uso da propiedade. Era como unha cesión, non? Exactamente, simplemente para que el poda facer as obras e acometer esas obras de reforma do muiño. Outra das obras que se levarían a cabo sería a reconstrucción da presa que hai a carón dos muiños, non? Sí, esa é outra demanda que hai. A presa pois rompeu nun cacho, arreglada se fará, non sei, fai máis de 10 anos, 12 anos, e bueno, o que pasa isto, cando os veciños lle din arregle isto desta maneira, non lle fixeron caso, sacaron unhas pedras que había facendo de soporte á presa e arranxarona, pero ao final pois volveu a caer. Carlos, esta é unha demanda histórica que para vos imagino que é importante, pero tamén para a importancia de Ponte Maceira de cara ao turismo, non? Sí, a verdade é que agora o turismo é un turismo incontrolado, é outra das cousas que, bueno, que a nós non nos acaban de convencer e alguén tiña que botar man desto. Sí, foi declarado ben de interés cultural e vemos que nadie mira por el. E un coste tamén para o patrimonio, non? Exactamente, pois se hai un patrimonio, se hai declarado algo de ben interés cultural, pois o importante é cuidalo e mantelo, porque outros sitios que son declarados así, pois están dunha maneira ou doutra, pero bastante mellor do que está este cuidado.